visita de hoxe, bueno, pues, serviu un pouco para reforzar o que nós xa viñamos pensando dun principio. O problema en sí é o propio modelo de Sogama. O sea, como o PP no momento en que optou por elexir este modelo, por implantar este modelo que está a demostrar dende o comenzo, que foi un modelo perverso, nefasto, dende o punto de vista medioambiental, dende o punto de vista económico, é un mal modelo. Nós efectivamente entendemos que o modelo de Sogama sigue sendo válido, non quere decir que só Sogama, é dicir, efectivamente o primeiro que hai que facer é reducir os residuos en origen e reciclar o maior número deles posible. Ahora ben, hai unha fracción que efectivamente vai a ter que facer algo con ela e os modelos só de compostaxe non funcionan, polo tanto terá que haber compostaxe, pero terá tamén que haber incineración. É evidente que é necesario unha planta de tratamento de lixo, é evidente que o BNG non concorda con este tipo de tratamento de lixo e é evidente que esta planta está a ocasionarlle problemas á poboación de Cerceda que eu creo que desde a dirección desta planta pois non están por darlle solución. E o certo é tamén que o propio BNG gobernou 4 anos neste país e o modelo de Sogama seguiu funcionando. E máis, foi a peor porque o vertedoiro está saturado, houve un vertido importante ao río e iso foi tamén co BNG no goberno. A miña idea do que era Sogama correspondese bastante coa realidade, porque non é unha realidade que habitualmente sufrimos, e digo sufrimos porque os cheiros son continuos e hoxe ao longo de toda a visita pois pouco nos poideron dicir do que fan para minimizar eses cheiros que sufrimos a poboación de Cerceda. Non, eu creo que o tema do cheiro tampouco é un tema tan importante, eu creo, non? Eu creo que o que hai que procurar é que non haxa afección ambiental, eu creo que o complexo non ten unha afección importante ao medio ambiente, outra cousa é o vertedoiro de Areosa que si ten unha importante afección ambiental e que aí é onde hai que traballar e hai que traballar de xeito importante, destinar bastantes recursos para poñelo en orde, porque efectivamente ali hai bastantes problemas ambientais que hai que recoñecer, non? O tema do mantemento de postos de traballo, incluso a creación dos mesmos, a estabilidade destes, as medidas de seguridade, pero sobre todo ese é o que temos que recalcar. A medida de seguridade dos traballadores é que os medicamentos do SIGRE teñen que entrar dentro da planta, que se observe sobre todo as medidas de seguridade. A nosa intención é facerlle saber esta postura do Comité de Empresa personalmente ao Conselleiro de Medio Ambiente, por eso lle solicitamos unha entrevista. No que se refire á seguridade da planta, evidentemente a nosa maior preocupación, non? Nese sentido se está traballando, seguramente haxe aspectos que son mellorables, pero creo que a seguridade na planta é boa, non? Pero insisto que con aspectos sempre mellorables. O que sí que pedimos foi que en todo momento se nos informara sobre os posibles riesgos que podería ter esa queima. Nós nunca nos opoxemos á queima, como se está dicindo no tema dos periódicos e tal, nós nunca houve esa oposición. Nós non valoramos se os residuos que nós temos do SIGRE, é dicir, que son os medicamentos que temos todos e cada un de nós nas casas, se son urbanos ou non. Iso valora a Consellería xa na etapa do goberno anterior, cando era presidida polo señor Vázquez, dixo que eran asimilables a urbanos e, por suposto, os técnicos da Consellería manteñen agora que son asimilables a urbanos. Se vai a seguir ou non? Pois, mire, o que é moi certo é que se nós non temos o apoio do comité, nós non vamos a seguir facendo isto porque non tería demasiado sentido. É dicir, nós temos claro que ambientalmente se pode facer, temos claro que non pon en risco a seguridade e saúde das persoas, pero evidentemente queremos ter tamén ese apoio que implícitamente e a nivel interno si dan, pero que públicamente a toda hora non otorgaron. Nós pensamos que son outro tipo de residuos e que terán outra maneira de tratarse, pero nunca nos metemos en que nós o que mantemos é que residuos sólidos urbanos non son. Que a maneira de tratalos sea realmente o de incineralos, posiblemente, se hai un técnico que non lo diga, nós tamén asumimos eso igual que asumimos o das fariñas cárnicas das vacas locas. A día de hoxe hai unha grande preocupación a moita xente de Cerceda sobre determinadas enfermidades que se están producindo nuns niveis que pensamos que son máis altos que noutras partes do país e que pensamos que poden ter unha consecuencia da instalación de Sogama. Tampouco foron quen de nos decir que tipo de controles fan sobre iso, só nos din que eles que están sometidos á legislación. Firmouse un convenio que ten de vixencia desde xaneiro de 2008 a diciembre de 2011.
este convenio está incumplindo por unha parte das empresas de Sogama, sobre todo desde que chegou a nova dirección. No que se refire ao incumprimento do convenio, pois somos conscientes que hai algún dos concesionarios que non está aplicando o convenio. É evidente que o convenio é de aplicación para todos os subcontratistas que están en Sogama, pero iso é unha cuestión de negociación entre os contratistas e os traballadores, que nese sentido están. Sogama xa lle fixo chegar ás empresas que non están aplicando pois a súa preocupación por este asunto, pero outra cousa tampouco se pode facer por parte de Sogama, non? Cando nós pedimos que Sogama se implique, implicarse quere decir que cando se repartan 5 millóns de euros de beneficio, como se publicou nestes días pasados, se teñan cumplido os acordos con todos os traballadores do complexo que, a fin de contas, forman parte desa produción. Non podemos esquecer que hai unha parte desta planta que verque a bacía do Barcés e hai outra parte que verte ao Lengüelle, é dicir, cara á zona de Santiago. Que hai que cambiar o modelo, non podemos seguir a un modelo que o único que fai é acumular lixo e incinerar. Hai que ir a un modelo que priorice a reducción, que priorice a prevención, que vaya a disminución do lixo, e ese ten que ser o futuro.